A de Lugo é unha provincia de gran riqueza histórica e natural que nos permite descubrir a pé. Percorremos hoxe unha destas xoias naturais. Visitamos a ruta do río Ferreira en Guntín. O punto de saída desta fermosa ruta topámola na área recreativa de Os Campos de Meixaboi. Desde aquí emprenderemos camiño por unha senda verde de alto valor natural pola beira do río Ferreira ata chegar a un dos primeiros atractivos do camiño, a Ponte Cabalar. Por ela discorría a vía romana que unía as cidades de Braga e Lugo e hoxe está considerada unha das pontes romanas máis fermosas que podemos atopar. A seguinte parada que nos leva ao percorrido e que merece un tempo é o valioso conxunto de Santa María de Ferreira de Pallares, formado pola Igrexa Monasterial e o mosteiro declarado ben de interese cultural. Fundado no ano 909 polos condes Don Ero e Doña Elvira, tanto o exterior como o interior son visita obrigada. Chama atención o claustro e o mausoleo dos Taboada. O último tramo desta ruta circular condúcenos á vila de Guntín e o muíño de Ferreira, para rematar a camiñata no mesmo punto de partida.